Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy comenzamos hablando de la medicina, recordando justo que comienza la huelga de médicos a nivel estatal en el que se piden mejoras. Pues aquí vamos a hablar también de la petición de mejoras, en este caso desde Aspanemi, la Asociación de Pais de Nenos con Minusvalía, que solicitan de nuevo, porque no es la primera vez, pues que se tomen medidas para mejorar el deterioro que se está presentando en la atención temprana. De hecho, este pasado viernes se reunían con la gerencia del área sanitaria de Ferrol para hablar de estas medidas, de lo que se necesita. Para hablar de todo ello, de cómo se encuentra, no solo de la atención temprana, sino de las deficiencias que se presentan, vamos a hablar esta noche y lo hacemos con una de las miembros de Aspanemi, Montse Fraga, que ya tiene un largo bagaje en esta entidad, ¿verdad? Muy buenas noches. Hola, boa noite. Señalaba, antes de la entrevista hablábamos que casi ya lleva 3 décadas luchando. Pois sí, a verdade é que meu fillo ten 31 e empezou unha atención temperá cando estaba na Sánchez Calviño, dependendo de servicios sociais, e dai nos pasaron aos Sergas. En aquel momento nos negamos a que fora a un sitio de rehabilitación, porque aquelo é rehabilitación. Queríamos que fora un equipo multidisciplinar apartado do que é iso e que cubrira todo o que é, porque é moito máis que un neno ou unha nena con necesidades especiais. É a familia inteira que ten que aprender a vivir de outra maneira. Ni mellor nin peor, pero outra forma de vivir. En vez de chamarse, pois a mellor tiñamos pensado chamarlle Brais e chamamos Pepe, pero ou María e Julia. Pero claro, é outra maneira coa que non contamos. Habla de un equipo multidisciplinar. ¿Qué profesionales deberían atender? ¿Deberían de estar dentro de ese equipo? Bueno, hai un libro blanco de atención temprá que di todo como tería que ser. Entón, teríamos que empezar porque unha traballadora social ou un psicólogo, pero mellor unha traballadora social, recibise a familia antes que incluso que ver o neno ou a nena, non? Entón, dende aí, ver a unidade familiar é moi importante traballar con unidade familiar, ademais de traballar con neno ou coa nena. Non é un brazo roto, ni unha perna, non é algo que se vai a pasar. É algo que no 98% dos casos vai continuar durante toda a vida, co cual sería importantísimo que fora desde o momento cero, que hai casos nos que se diagnostica máis tarde, hai casos onde empezan a verse cousas a partir dos 2 anos, pero tamén hai moitas con unha insuficiencia respiratoria, por exemplo, no parto, que van a neonatos. Dende ese momento, o equipo de neonatos xa teria que estar coordinado coa unidade de atención temprá. E non se hace. Non se fai. Nin coa unidade de atención temprá, nin co neurólogo, nin cos as garderías, nin coas escolas. Xa non teñen nin tempo, nin equipo suficiente, porque neste momento en atención temprá están sin psicólogo, estuveron dende decembro con a logopeda, tuvo que causar baixa, entón houve non sei se cambiaron 3 ou 4 veces de logopeda nun mes, o cual é perxudicial, porque son nenos que están afeitos a unha persoa, chega outra que non coñecen de nada e esa sesión é perdida. Desde cero, ¿no? Efectivamente, é moi importante que haiba un vínculo continuado. Cambian mucho los médicos en Moitísimo, moitísimo. Que é algo que intentaremos falar máis arriba, porque dende a área sanitaria, bueno, pues, agora cambiaron a área sanitaria, se nos reunimos con eles o ano pasado, e teñen moi boa intención, pero, ou polo menos é o que nos din, pero a hora dos recursos parece ser que están atados de pés e mans e que hai cousas que eles non poden amañar, non? E quen debe amañar? Pois non o sei, intentaremos falar coa Consellería e estamos dispostos a chegar a onde faga falta, pero desde logo non pode ser que unha unidade de atención temprá a día de hoxe, no 2026, este funcionando peor que no ano 97. Hai lista de espera. Hai lista de espera moi longa. Temos o caso de un usuario que con 6 anos aínda non foi a logopeda. Hay que decir que atención temprana va desde 0 a 6 años, por lo tanto, si no le han llamado a los 6 años, se queda sin atención temprana. E aparte hai unha cousa que está moi estudiada, e que o cerebro donde máis absorbe, que como unha esponxa, é hasta os 6 anos. É o momento de traballar con eles de 0 a 6 anos. Despois hai outra parte que
claro, os pais e as nais nos agarramos a un clavo ardendo e sempre nos parece que somos os únicos. Cando ven o teu fillo, pois eso é o teu fillo ou a túa filla, é como se non houbera ninguén máis no mundo, porque claro, normalmente non estás nese mundo e non coñeces a outras persoas e vas a 40.000 sitios, pides cartos prestados, deixas de traballar, fas o que sexa e vas a donde sexa. E iso se podería solucionar sempre que houbera unha persoa que te recibise e que che fora explicando un pouco, que te puñera en contacto con outras familias que xa viviron esa situación ou que a están vivindo e ver que non é o fin do mundo, que ao final os nosos fillos Yo e creo que as fillas aportan moito. esta labor importante también la hacéis desde la entidad. Sí, Gracias. intentámolo, pero non damos chegado ben a donde temos que chegar. É verdad que temos o grupo de pais e nais, unha vez ao mes está facendo, nos encantaría facelo máis e nos encantaría que viñeran moitos máis. Só non nos están chegando con todas esas problemáticas que houbo, nos están chegando familias de atención temprá, o cual agradecemos, bueno, nos sentimos máis útiles porque polo menos sabemos que están aí e quero facer un chamamento a todos aqueles que estén vivindo esta situación que por favor se poñan en contacto con nós porque sempre nos vamos a entender moito mellor que noutros casos. Cando normalmente tes a tua familia, tes as tuas amigas, tes de todo, pero te miran con pena. Te Nadie miran con pena. empatiza contigo como Que é una moi misma que lo difícil, sufre. claro, é moi difícil empatizar, porque eu a ti ahora che digo, mira, é que o teu fillo ten, eu que sei, unha parálisis cerebral, e ti te vas a quedar, sabes, ou ti ves e me contas, mira, es que mi hijo, e eu me vou a poñer a chorar contigo, porque para min vai ser un drama moi forte, e non vou a telo tal, mentras que se vas a unha persoa que xa viveu esa situación, vaiche decir, non te preocupes, non lle Que se poñas siga. límites, xa salirá, non se sabe a onde poden chegar, hai que deixalos e que ir vendo, e nós o que temos que ser é pais e nais igual que somos dos outros, non podemos ser terapeutas, sabes? Si hai pautas que se poden dar e podes facer na casa, pero Pero la experiencia, el contar, pues mi hijo ha pasado por esto y mira. Pero eso se leva a todos os ámbitos, porque, imagínate, é unha burra, non ten nada que ver unha cousa co outra, pero, por exemplo, os futbolistas falan con outros futbolistas. Claro, sí, sí. Os de automóviles falan con outros automóviles. Os pais e as nais, cando van ao cole, pois os de infantil están máis cos de infantil que cos de sexto. Vas facendo unidade e vas compartindo experiencias e ás veces axúdache moito máis alguén que te escoite e que te comprenda que calquera terapia que podas ter por detrás que tamén se necesita. Hablábamos de los profesionales que se necesitan, fisioterapia habíamos hablado, de ese psicólogo que también me comentabas que suele pues, tener esos cambios. ¿Qué más? ¿Qué más profesionales? Mira, en principio o que se necesitaría a tempo completo sería unha traballadora social ou traballador social, un psicólogo ou psicóloga a tempo completo, o sea, toda a semana, non un día a semana, ahora mesmo están sin psicólogo, e un equipo que se coordinara. Si no hay psicólogo, no se pone uno nuevo. Pois depende, normalmente sí, pero neste momento non está sustituindo. Además, si se prescinde o no hay un psicólogo, a lo mejor hasta que llega otro nuevo, ese cambio, ese impasse hasta que se solventa la solución. De todas maneiras, hasta aquí o que hai é unha vez á semana. E non chega, se hai unha lista de espera de 2 anos. ¿Qué es lo que te iba a preguntar eso? ¿Cuántas sesiones se hace por cada niño o niña a la semana y cuántas se deberían de...? Eso non se sabe, eso é moi personalizado, depende moito da familia, de como, do que seña. Por lo general. Non, pero bueno, tamén hai que ver as situacións, sabes? Porque ás veces facer vir a unha familia dende Ortigueira para que vai a media hora ou 45 minutos a unha sesión é máis contraproducente que faga algo máis cerca da casa. Daí a importancia que se fixeran as unidades de atención temprá máis cerca dos domicilios ou que buscara a maneira de que saliran. Claro, porque hablamos que se trata del área sanitaria, por lo tanto, los que están aquí, por ejemplo, en Ferrol, pues les pilla más cerca, pero vete a unos municipios más lejanos. E les queda cerca tamén daquela maneira, porque os medios de transporte son os que son, sobre todo... están no Novoa, por riba compartimos entrada co rehabilitación de adultos,
que mezclados todos no pasillo, os nenos, os maiores, ou non sei que, os nenos que ven a un señor ou señora maior, con todo o respeto que teñen que ter, por suposto que teñen todos o dereito, Pero bueno, sí, pero niños son niños. estamos nun hospital que non sei se por sorte ou por desgracia está medio baleiro, que habería sitio de sobras para separar, e unha das condicións, cando fomos para lá, unha das condicións que nos decían era vades ir para lá, vades entrar pola parte de atrás, e ainda estaba o hospital aberto, e non vades compartir porta con ninguén. ¿Y esto cuándo fue? Más o menos. Pois ¿Hace cuántos años? sobre o 2000, máis ou menos. O sea, hace Uns cuantos anos, unos sí. cuantos años. Non, pues, non me lembro, sí, non bueno, a no, data, da igual, pero máis ou 25, menos. 26 años viendo año arriba. Brais naceu no 94, tiña 6 cando fomos para ali, máis ou menos, sobre o 2000, 2000 e algo. Mandabais un comunicado la pasada semana que en estas deficiencias que presenta la atención temprana hay falta de medios, pero es que esto ya la verdad que me sorprendió cuando leí en el comunicado que mandaban por WhatsApp si las familias tenían ese material para llevarlo al centro. As familias, mira, Eso como... Iso foi un tema que me quedou aí con a espinita, de feito tiña pensado pasar hoxe pola área sanitaria antes de vir para aquí, porque nos olvidamos de preguntarlle, claro, apareceu un WhatsApp rodando, de feito a mí me chegou ese WhatsApp de área sanitaria de Lugo. De Lugo. De Lugo. E me chega o WhatsApp dicindo que, por favor, o que teña material na casa de muñecas, vestidos para roupa para as muñecas, material de ceras de non sei que, bueno, un listado de materiales tremendo que en atención temprá facía falta. O sea, me pareceu gordísimo, porque iso, que fagan dende unha entidade social con ánimo, sin ánimo de lucro e que pase para outras vías, pero non me parece unha vía. Non sabemos onde saiu ese WhatsApp, creo que lle queríamos preguntar a xefa de área, o que Bueno, pasa tendríamos que mirar eso, pero sí que es verdad que ya, independientemente del lugar, provincia en la que sea, que se solicite, si es cierto, material... No, salía para área sanitaria de atención temprana, o sea, se pedía para Lugo. atención temprana de Ferrol. Ah, de Ferrol. Ah, pensé que era... No, se divulgou a todo Galicia, chegou a todo Galicia, incluso máis aló, se divulgou, porque claro, te chega un WhatsApp dese e das a compartir, cando te das conta, e claro, a mí me chega dunha persoa que está traballando en Lugo, de coña, me di, pero bueno, tan mal estades na sanitaria de Ferrol que non tedes para comprar unha muñeca? Ese foi o comentario, non? ¿Notáis esas deficiencias en esas sesiones? ¿Tenéis que llevar algo a título personal? Sabemos que houbo quen levou cousas, quen tuvo que levar levar material, e tamén sabemos de algunha profesional que tuvo que mercar material tamén. Por sí misma, non por el centro. Non, parece ser que non chega dentro do presuposto, non se contempla para a atención temprá. O caso é que o WhatsApp era moi tal, porque parecía que viña de... digo parecía, que todo o mundo é inocente hasta que se demuestra o contrario, pero o WhatsApp que chegaba era algo así como de atención temprá de Ferrol, necesitamos material para traballar cos nenos e nenas de atención temprá porque se aburren nas sesións. ¿Por qué se aburren? Porque se aburren nas sesións. No sé, habrá que ver de dónde viene ese mensaje, porque también desde el propio área sanitaria que puedan mandar un mensaje encima diciendo que los profesionales non creo que a gerente, confío en que a gerente non foi, me parece unha persoa bastante coherente como para que fora ela que o fixera. Pero, bueno, e non sabemos tampouco a donde chegou nin como chegou, pero si é verdad que rulou por aí e que bueno, e sabemos tamén que houve un cuarto donde había material que chegaba, que se estaba repartindo. O sea, que de los mensajes que había llegado a bastante gente y que por tanto esa gente había estado llevando ese material y ese material fue recogido. Parece ser. Pero todo parece ser sempre, todo o mundo é inocente hasta que se muestra o contrario, decía, pero estar está aí, nos parece moi forte porque, claro, a atención temprá ten que estar dotada dun presuposto como calquera outra unidade, non? De todas maneiras, o máis grave do máis grave é a falta de profesionais e a falta dese equipo multidisciplinar que tanto demandamos, sabes? Porque é importantísimo que ese equipo este traballando, incluso hasta os médicos de familia terían que saber desa situación. Os servizos sociais, os concellos, nunca se poñen en contacto contigo se ti non vas. Co cual,
dende dos servicios sociais dos Sergas, consideramos que xa terían que poñerse en contacto co Concello e que o Concello fora consciente de que esa familia está como está, que tamén é unha parte para, e ao mellor repartían máis o traballo entre todos si se coordinaran de outra maneira, non? También señalabais en ese comunicado que muchas familias, tanto a esa necesidad, esa continuidad de ese profesional, las que pueden, pues van a una parte privada, a un profesional, pero As que esto, poden e moitas veces as que non poden. y esto, o sea, estamos hablando que al final esto es un coste económico elevado, porque además hablamos de sesiones que mínimo debería de haber una a la semana E que non son baratas. y no son baratas. Non son baratas. Nos xa fai tempo que dentro das pandemia se pide unha subvención, estamos tendo unha subvención para amortiguar un pouco, os socios teñen un desconto e temos convenios en algunhas en algúns centros para iso, pero claro, non é suficiente. Nos seguimos sempre loitando polo público, que é o que tería que ser, non? E si, é verdad, te agarras un clavo ardendo e te vas a donde sexa. E agora, pues, sabemos que hai familias que pediron a alta voluntaria porque se sienten abandonados total, se sienten que van perder o tempo literalmente ali, non? Pedir el alta voluntaria significa prescindir ya de todos estos servicios. Llegar a tal punto es que ya la situación... desesperación te fai ir para calquer lado. Cando vas un día e ves que hai un profesional que non conoces, vas outro día e hai outro que non é o mesmo do día anterior, ou, bueno, X, que ves que non está vendo evolución, que ninguén fala contigo para explicarche o que vai pasar, ninguén vai... Acaba sindo a donde sexa, porque que non fai o que seña pola mellora. E ao mellor non sempre o bo, pero faz nese momento... Vas a donde crees que es lo oportuno, nese momento sin crees, saberlo. efectivamente, nese momento faz o que crees que é o mellor que tes que facer. E se non tes cartos, búscalos, porque todos fixemos. E de feito, xa temos que renunciar. Hai moitos casos, entre eles eu, que sempre tuven que traballar en plan, cando me parecía un traballo, sí, pero mira, eu teño esta situación familiar, que o meu fillo mañán se presenta con fiebre e esta noite pasa mal e o mañán non podo vir a traballar, porque non teño quen quede con el. Entón xa te están condicionando. Hai moitos matrimonios que pasaron de traballar os dous e de poder compatibilizar como calquer matrimonio que hai hoxe en día, calquer familia, a ter que deixar de traballar un deles. E temos un elevado número de socios que era un matrimonio superunido e iban os dous a un e non sei quanto, e co paso do tempo acaban separándose. E iso porque non hai unha base, non hai quen traballe con esa parella, con esa familia e incluya a situación. Iso é porque cada un vai ao seu, un é máis forte que o outro, ou un tira por un lado e outro tira polo outro, e chega un momento en que se desfai, e que non é unha, volvo a repetir, que me repito moito con este tema, pero non é un pé roto, nin un brazo roto. Un pé roto che leva a rehabilitación 2 meses e xa está. Pero isto non, isto é vivir de outra maneira, vivir en outras condicións. E despois están os recursos que tes que ter. E despois, bueno, meu fillo ten 31 anos e a día de hoxe ninguén foi de servicios sociais a mirar como vive o meu fillo. Eso sí, teño que presentar as contas no xulgado de cada X tempo, tens que presentar os tickets da roupa, os tickets da cama, se lle compras unha cama, xa non che quero nin contar para comprar un coche porque é horrible, pero ninguén sabe se ese pantalón o pon el ou se ele está desnudo e o pantalón o puxen eu, sabes? O sea, botamos moito de menos un seguimento e un seguimento cercano, ou alguén que che diga isto pode ser así. Eu digo sempre que a panacea sería cando as entidades tuéramos que deixar de existir porque teríamos todo cuberto. E animo a todas as entidades que, por favor, cada vez máis loitemos pola inclusión das nosas familias na sociedade, pero a inclusión real. Se está consiguiendo. Hablábamos que casi 3 décadas desde que se creó Aspanemia, ¿ha habido avances con respecto a esto?
A inclusión, ao mellor, algo sí, ahora polo menos xa salen, e doutra Ya maneira. salen, como que ya salen. A ver, todos sabemos que fai uns anos era moi raro ver a unha persoa con discapacidade fora do entorno, incluso chamaba a atención, hai 40 anos era inviable. Llama la Ahora atención Ahora escuchar hai esto. entidades que efectivamente traballamos coa inclusión e se fan grupos e non sei que, pero é moi difícil, aínda así o teñen moi duro. En canto salen do centro de educación, dos centros ordinarios, Ujú. hai unha barreira aí que non se dá acabado Quitada. de ir. E son barreiras psicolóxicas a maioría, arquitectónicas tamén, Sí, supongo que arquitectónicas esto tamén, pero también ayuda, sí, as claro. peores son as psicolóxicas. Sabes, o que te miren así, o que te miren de outra maneira, ou que che falen dunha maneira ou de outra. Eu agora levo unha temporada que Brais está indo á psiquiatría e hai unha psiquiatra encantadora, que igual que digo malo, digo bo, e me encanta, porque é unha rapaza nova, que se ve que fai pouco que entrou, pero dende o primeiro día que o atendeu, entramos pola porta e falanlle a él. Ti imagínate, pois o primeiro día que lle falou eu tuve que emocionarme. Tuve que apartarme por un lado porque se me caían as lágrimas, porque normalmente falan conmigo, non falan con él. Estamos hablando que tiene 31 E ten años, que 31 anos. entiendo que a lo mejor un niño pequeño pues evidentemente Nin no sendo sabe pequeno, expresar. nin sendo pequeno. Conto moitas veces a historia de un día que fomos a atención temprá e el levaba toda a noite fatal, sin dormir, non sei que, e o médico que estaba naquel momento, que era un home moi majo, agora xa non está, desgraciadamente, me dixo, mira, vai a urxencias, porque eu non teño aquí onde mirarlle os oídos, pois eu penso que lle dan os oídos. E chegamos a urxencias e a profesional que me atendeu me dixo, que le pasa? Pois que pensamos que lle dan os oídos, veño da atención temprá, me dixeron isto. Mm. Sí, pero que le pasa? E eu que lle dan os oídos. Sí, pero que le pasa? E era que le pasa, a ver, dime que tiene parálisis cerebral, autismo, sabes? E lle doían os oídos. Eu iba que lle miraran os oídos, nada Exacto, máis. ¿qué más da lo que él... Entón, lle dixen, mira, si queres, porque hasta é violento para eles, sabes? Estás falando deles, estás falando diante deles. E lle dixen, mira, tes a historia no ordenador, se queres saber algo máis, mira a historia, porque naceu nos Sergas. Entón chegou unha compañeira e lle dixo así como moi baixiño, su madre non quería hablar del diagnóstico. E lle digo, no, mira, perdona, veño aquí a que me des un diagnóstico. Pero un diagnóstico do dolor de oídos que ten hoxe, Es sabes? a lo que venimos. Hablando de los médicos, comenzaba la entrevista diciendo que hoy comienza esa huelga de médicos en los que se piden mejoras. ¿Os va a afectar a atención temprana? Ai, lle vai afectar a todo o mundo. Se ha paralizado, es decir, esta semana prevéis que no haya sesiones. Non sabemos porque non te avisan, pero, vamos, teñen todo o dereito do mundo, igual que os demais, pero, bueno, a mí me pasou co anterior folga que tiñamos para saber o resultado dun análisis e non me chamaron, que era unha cita telefónica, non me chamaron e me deron como non asistida. Entón, dende unha analítica que lle fixemos o día 5 de xaneiro, penso que foi, 4 ou 5, non lembro ben o día, e estaba pedida dende mediados de novembro, vamos a ter o resultado o 26 de febreiro, que xa teríamos que ter outra feita porque é unha analítica de control. E iso en atención temprá vai pasar tamén se os profesionais queren poñerse na folga, lóxicamente, que teñen o seu dereito e están todas as mellores que teñan eles vai a ser melloras pos pacientes tamén. ¿Qué sacaron en claro en ese encuentro del pasado viernes con la gerencia? Bueno, a ver, é a segunda que temos con esta nova xerenta, pois sabedes que cambiou Sí. estaba o doutor Facio e agora está Ujú. é a segunda que temos e o que sacamos en claro que a intención deles é facelo mellor, pero que non poden facelo de outra maneira, con os ¿Cuál trámites es la traba que burocráticos. no permite el Mira, poder mejorar? en principio, unha cousa que poñen moi en excusa é que hai 3 plazas que son de servicios sociais, perdón, da Xunta de Galicia, que se posaron cando esta transferencia de servicios sociais aos Sergas, e son psicomotricista, logopeda e fisioterapeuta. Estes 3 profesionais dependen da Xunta de Galicia, non dependen dos Sergas directamente. Os Sergas tamén é a Xunta, pero, bueno, que están contratados pola Xunta, entón que terían que ser esos que sustituíran. E que hai uns trámites burocráticos que non depende deles.
din que non hai especialización en atención temprá. Entón, que pode, se un médico rehabilitador, calquer médico rehabilitador pode ir a atención temprá, pode mandar a calquera, o cual non comparto, porque si hai profesionais en atención temprá, non quero decir que hai un título específico, pero si hai xente que leva moito tempo traballando en atención temprá. Entón, non entendemos por que non se pode pedir que xa seña persoas que están afeitas a... Non é igual un pediatra que un médico de familia. No hay un bagaje ya de saber cada Efectivamente, paciente. entón é imprescindible que teñan experiencia nese terreno. No? E, bueno, sí... Optimistas eu de que non. pueda haber alguna mejora. Eu xa lles dixen que quero velas. Cando as vexa, lles dou a toda a Vienes miña aquí a confianza. este espacio abierto a comentarnos que No, se ha primeiro conseguido. vou ir a xunto deles. Bueno, posteriormente, por supuesto. Primeiro vou ir á xerencia e, de feito, outro día yo dixen, si de verdad se consiguen melloras, eu vou vir aquí pedir unha entrevista, porque, de feito, pedimos entrevistas. Bueno, ahora levábamos esperando dende o mes de novembro, que nos deran unha cita, pero, bueno, solemos pedila con asiduidade e vamos a comentar. E sempre é o mesmo, sempre salimos coa mesma impresión e sempre cando volvemos coa mesma, non? Non vai para adiante. Entón, nesta ocasión, como xa estamos moi cansos de facerlles perder o tempo e perdelo nós, vamos a intentar poñernos en contacto máis arriba e a ver o que se nos di. Vos Con el iremos informando. conselleiro, que es aquí ferrolano, Sí, Antonio Gómez Camaño. ese A ver mesmo. si... Con ese mesmo vamos pedir unha entrevista e a ver o que nos conta el e a ver como podemos tirar e a ver se conseguimos. Sabemos que a corto plazo vai ser moi difícil, pero pouco a pouco as nosas teimas que vayan saindo adiante, que hai moitas, e que, por favor, que deixen de montar chiringuitos aparte, porque non nos leva a ningún lado máis que a seguir privatizando, e pensamos que todo o mundo temos dereito a unha sanidade pública e gratuita. Y de calidad. Y de calidad, sobre todo de calidad. Montse Fraga, un placer haberle podido tener esta noche aquí en este espacio abierto. Muchas gracias. Estaremos atentos. Ojalá pueda venir pronto aquí a contarnos que sí, que se han cumplido esas demandas solicitadas en este último encuentro. Gracias a vos, sempre, porque sin os medios de comunicación as nosas demandas non chegan a ningún lado. Son desos medios de comunicación os que nos dades voz, non? Senón todo quedaría calado. E tede por seguro que me comprometo a vir cada vez que hai un cambio, se hai unha millora celebrarémolo, viremos unha botella de champán como mínimo, e se vai peor, pois esperemos, porque moito peor a verdade que xa non ten moito para onde ir. Esperemos que la siguiente sea ese encuentro rápido y con esa botella para celebrarlo. Muchas gracias. Gracias a vos. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Ai, se me perdonas. Sí. Se me perdonades un momento, quería facer un chamamento a todas estas familias que están nesta situación de atención temprá ou que teñan medio desconfianza de que os seus fillos ou as súas fillas poidan ter tal, que por favor que chamen a Spanemi, porque sempre vai haber unha voz detrás dese teléfono e sempre podemos, ainda que non seña máis que escoitar, e a nosa experiencia que vaya para os que veñan detrás, que sirvan para algo máis. Ese mensaje queda, pueden ponerse en contacto con Spanemi, que seguramente les resuelva y les ayude a seguir dando los siguientes pasos, que seguro que en ese momento se desconocen y se encuentran en una situación un poco abrumadora. Como decía, gracias por estar al otro lado y recordarles que nos pueden seguir a través de las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la radio Metro FM, la 90.6. Que tengan una feliz noche.